9 anos despois da súa posta en marcha, o certame de curtas Alberto Romero converteuse xa nun referente comarcal. De aí que a Mancomunidade de Municipios Barbanza Arousa siga a apostar por esta iniciativa, renovando o seu convenio anual. Xa está aberto o prazo para a presentación de traballos. Temos a inscripción aberta para as curtas que xa empezaron a entrar e témolas abertas hasta o 28 de febreiro e logo un par de mesiños para que o xurado faja o seu traballo e logo a entrega de premios en abril. Entre as diversas categorías a concurso repartiránse 1.800 euros en premios, entre os que destaca o de Barbanza Arousa, dedicado nesta edición ao mundo do mar. Dentro da Mancomunidade quixemos establecer un premio denominado así, Barbanza Arousa, como o nome da propia Mancomunidade, e este ano ten como obxectivo principal a xente do mar. Non só para que a xente que nos visita coñeza a realidade social e económica da nosa comarca, senón tamén para que a propia poboación da comarca sexa a primeira coñecedora e, por tanto, a prescriptora de que nesta bisbarra funcionamos e traballamos directamente do mar. O traballo tanto dos concellos de Rianxo, Boiro, a Pobra do Caramiñal ou Ribeira ligados a esa industria conserveira, da salgadura, tamén todo o que ten que ver coa extracción de peixe de marisco na propia ría. Ademais do certame, a Asociación Alberto Romero traballa todo o ano na promoción da cultura audiovisual entre a mocidade, concursos para escolares.